Bos días. Para o centro que estou dirixindo actualmente, pois é un orgullo poder estar aquí neste salón de plenos un día como que estamos para celebrar o Día das Letras Galegas. En primeiro lugar, quería agradecer a presenza de todos e todas as que estabas aquí agora mesmo. Tamén quero agradecer a colaboración do Concello, especialmente a colaboración de Yolanda, que sempre está aí ao noso lado, axudándonos en todo o que pode, e tamén a concelleira Carmen Silva. E, por suposto, teño que agradecer a miña compañera Loli Lago, que é a coordinadora de biblioteca e auténtica dinamizadora de todas estas actividades. Unha vez máis, sempre está aquí ao pé do cañón, promovendo e impulsando, digamos, os nosos alumnos a participación en todas estas conmemoracións e celebracións. E hoxe, que non é o Día das Letras Galegas, que faltan 3 días, pois é un día moi importante para a nosa comunidade. Este ano dedícanse ao Xio Lagoneira, que ten unha poesía na que podemos dicir que se fusiona a paisaxe, a terra, coa presencia humana, e ademais caracterízase por unha lingua moi dialectal, a lingua do Courel. Nestes tempos que corren, ademais, onde o goberno que nos preside actualmente está a revisar un decreto de normación lingüística, pois entendemos que a defensa da nosa lingua é máis que nunca necesaria. Entón tamén desde o noso centro animamos a que participedes na manifestación do 17 de maio en Santiago de Compostela.